En este sentido, resulta gratificante ver que o Goberno de España mantén vivo o seu compromiso en os primeiros meses deste ano, pois empezará a unha nova conexión da autoestrada con Santiago a través do barrio do Sar, que conectará tamén o Gallás con esta autoestrada, e en cuestión de minutos teremos unha conectividade a autoestrada co acceso á Cidade da Cultura.